tal? ¿Cómo están? Buenas tardes y bienvenidos un día más a Espacio Abierto, aquí en Televisión de Ferrol. Hoy vamos a continuar hablándoles de esas elecciones primarias en Izquierda Unida en la ciudad de Ferrol. Ayer conocíamos a uno de los dos candidatos que se presentan a esos comicios y hoy tenemos con nosotros a su rival, a la otra persona que ha decidido también presentarse a estas elecciones primarias. Él es Fernando Ramos. Muy buenas tardes, Fernando, y bienvenido. Hola, buenas tardes. Bueno, hablaba yo de esas elecciones primarias. Antes de nada, nos gustaría saber un poco los motivos, ¿no?, que te han llevado a presentarte a estas elecciones, ¿no? Bueno, pues os motivos non son exactamente personais, máis ben é o contrario. Dentro da organización de Esquerda Unida en Ferrol, pois afortunadamente hai un ambiente de debate, hai opiniones coincidentes no fundamental, pero que tamén manifestan ideas con matices sobre como deberá funcionar a organización, como deberamos traballar internamente no día a día e tamén como deberamos encarar as eleccións. E esas posiciones plurales son as que determinaron que un grupo de compañeros e compañeras plantearan que se somos quen de dar opiniones, facer críticas e facer aportacións no día a día, pois tamén era coherente e casi obrigado que en unha cita tan importante como son as urnas, unhas eleccións locales, non nos quedáramos só na mera crítica, unha mera aportación, sino que déramos a cara e aparecéramos asumindo as responsabilidades propias de un proceso electoral. Hablabas, Fernando, del funcionamiento interno. ¿Crees que hay que cambiar algo en el funcionamiento interno de Izquierda Unida en Ferrol, por ejemplo? Non só en Ferrol. Se non creyéramos que hai que cambiar cousas, mal nos iba. De feito, a realidade nos dice que Esquerda Unida, nun momento de agudización de crise, nun momento onde cada vez máis sectores nos últimos 5 anos de poboación, non só asalariados e asalariadas, sino un pequeno comercio, pequena industria, por suposto, persoas que se remataron a súa vida laboral, pensionistas, nun momento de empobrecimiento general e de desconfianza e mesmo de rexeito xeral a gestión política e económica que vimos padecendo nos últimos anos con alternancias PSOE e PP no goberno do Estado, cando Esquerda Unida non recolle boa parte non digo todo, pero unha parte sustancial de ese rexeito, non o traduce en apoio a nosas propostas que van na defensa dos intereses da xente traballadora do conxunto do pobo, pois algo non estamos acertando, eso é evidente. E despois, cando unha das cuestiones que nos está destacando frente á opinión pública son divisiones e toda unha serie de contradicciones e de erros que están aparecendo, pois é evidente que non nos inventamos que hai cosas que teñen que variar e bastante. Outra cousa é que se este de acordo coas receitas ou coas propostas que nos facemos de como variar. Pero fundamentalmente nos planteamos que é a hora da afiliación, da xente de base, e a hora da renovación, pero non de mera renovación de caras ou de cartéis electorales, sino de métodos, de obxectivos, de como nos relacionamos co movimento social, como nos relacionamos en xeral coa xente traballadora. Debe ser, por tanto, Fernando, más importante cada afiliado dentro de Izquierda Unida, según vuestra opinión. Claro, nos aspiramos a que cada afiliado, cada afiliada, persoas que incluso non dan ese paso, pero son simpatizantes ou queren conocer ou respaldan, senón todo unha parte sustancial das nosas propostas políticas, teñen que ser algo máis que meros asistentes a mítines ou meros asistentes a xuntanzas onde son un pouco espectadores. Necesitamos que o conxunto da sociedade se movilice e que se movilice con cabeza, con ideas, con inteligencia, porque estamos falando nada máis e nada menos que non só de criticar ou afear as políticas que non nos gustan, que fan o PSOE, que fan o PP nas súas alternancias. Estamos falando nada máis e nada menos de dar o paso para que sea creíble e que teñamos a participación e o apoio necesario para nada máis e nada menos que gobernar. E non só gobernar, insisto, en unha mera alternancia, sino cambiar o actual estado de cosas, con cambios moi profundos, para evitar que o capital financiero parasitario, a banca, por non extenderme en cuestiones conocidas, estos días sale a lista Farciani, etc., para evitar que nos siga gobernando unha minoría que o calificaría de facinerosos. Entonces, para dar ese salto, necesitamos unha sociedade concienciada e organizada. Y lamentabas antes, Fernando, que ese desencanto que hay de parte de la población, ¿no?, con Partido Popular y Partido Socialista, no se ha recogido por Izquierda Unida. Bueno, en ese sentido, no sé si crees que la aparición de más fuerzas políticas en el panorama puede hacer que se reparta ese desencanto entre varias fuerzas, no solo Izquierda Unida, sino otras, ¿no? Se me ocurre ahora en la comarca Marea, Podemos, etcétera, ¿no?
Nós estamos convencidos de que, facendo as autocríticas que haxa que facer, porque é evidente que nos veíamos dunha maneira como organización, e hai sectores que nos veían de outra maneira, senón, e dunha maneira, pois, con críticas, con matices, porque senón se hubieran integrado en Esquerda Unida. Pero reconocendo que é un elemento a ter en conta, por suposto, e a falar e a debatir, eu creo que a forza de Esquerda Unida é fundamentalmente a forza política. É dicir, cando me refiro a forza política, me refiro á capacidade que ten e á experiencia que ten de elaborar alternativas, de non só manifestar cabreo, desencanto, rexeito, oposición. E iso é o que nós temos que contrastar con outros colectivos e organizacións que se supón que coinciden con nós no fundamental, pero que están todavía en esa fase de denunciar, de opositar, de facer oposición. E nós, con independencia de que non se integren hoxe en Esquerda Unida esos sectores e que busquemos fórmulas de entendimiento que son posibles e necesarias, a nosa forza non é que a xente veña detrás de nós, sino que conozca, valore e aporte as nosas propostas políticas, porque na batalla política, insisto, fundamental é a oposición, o enfrentamento a políticas que nos agreden e que, como non as paremos, nos levarán a un retroceso increíble, moito máis alado que a xente é consciente. Pero iso é a mitad do problema. A outra mitad do problema é alternativas para gobernar, para buscar soluciones. E aí creo que é onde está a aportación e o peso e a valoración de Esquerda Unida. Bueno, hablando de la actualidad de Ferrol y su comarca, Fernando, habéis comentado recientemente, bueno, ese concepto de dependencia que tiene Ferrol respecto al gobierno estatal, ¿no? ¿Hasta qué punto crees que esto es bueno y crees que habría que cambiar algo en ese sentido? Nunca é bon depender, pero si hai unha cuestión, no seu día Ferrol e Comarca, hubo un monocultivo industrial fundamentalmente porque era as líneas de investimento e de orientación de política industrial que o goberno, os sucesivos gobernos planteaban. E esos mesmos gobernos decidiron, no comezo nos 80, que un sector como o naval tiña que ser prácticamente liquidado. E nos contaron, isto os telespectadores, as telespectadoras seguramente están fartos de escuitalo, pero é así, nos contaron que iba a haber unha reconversión. Pero non hubo tal reconversión, hubo unha decisión política impuesta por monopolios da Unión Europea ligados a grandes bancos e sectores que invisten no sector da construcción naval, que decidiron que a súa rentabilidade estaba en potenciar asteleiros noutras partes do mundo e se nos deixou sin unha vía de crecimiento económico, de crecimiento social e de emprego sin darnos ninguna alternativa viable. Por lo tanto, ahora ese goberno que nos impidiu, esos gobernos que nos impidieron traballar no que sabíamos, teñen a obriga, de unha vez que se levantou o veto, formalmente, o veto da construcción naval civil, teñen a obriga de aportar os medios económicos e, polo tanto, materiales, humanos, para que, de novo, os asteleiros de Ferrol, e Antigo Astano, e Antigo Bazán, podan optar á construcción naval civil, que non será como en volumen de emprego, de facturación, como nos anos 70 ou 80, pero é a forma rápida, relativamente rápida, de que descendan de maneira significativa as tasas de desemprego na nosa comarca. E se os asteleiros xeneran a súa propia oferta, seguro que hai demanda. E isto non o digo eu, o digo o Observatorio Internacional da Construcción Naval. Por lo tanto, sin que caigamos no error do monocultivo industrial, porque en torno ao naval hai que construir outro tipo de empresas que generen valor engadido, hai que aprender de erros, pero aquí non nos temos que inventar nada para reducir, non digo máis, dun 30 a un 20% ou a un 15% a tasa de desemprego, que xa é de locos que teñamos que aceptar, é a construcción naval. E en torno á construcción naval, xenerar outro tipo de industria de actividade económica. Se hablaba estos días de reindustrialización, Fernando. ¿Crees que esa es un poco la vía que hay que seguir? Claro, o que pasa que a mí me suena un pouco extraño que falemos de reindustrialización cando precisamente desde que entramos na Unión Europea as tasas de industrialización da economía española caeron dun 40% a un menos de un 17%. É dicir, é evidente que cando se negociou a entrada na Unión Europea, e en esta comarca o sabemos moito, non sei se en Navalbonal de la Mata, o mellor son tan conscientes, por dicir un nome, de que significou, pero aquí sí, que o peso na industria, na economía da industria caeu estrepitosamente, e vamos para atrás. Tuvemos moitos paseos marítimos, pero se nos está privando de xenerar industria propia, competitiva, industria que además, insisto, xenere valor engadido, investigación máis desenvolvemento, non industria só manufacturera. E se ademais se aceptan que teñamos que pagar a débeda externa
unha débeda ilegítima que casi toda está no chamado mercado secundario, que para que se entenda un mercado de especulación, unha deuda que vai engordando con usureiros. E ainda encima se aproba unha modificación do artículo 35 da Constitución Española que dice que non se pode potenciar o gasto público. ¿De dónde vai vir a industrialización? Porque a iniciativa privada está lastrada. Nesta comarca vivemos grandes ofertas, grandes proxectos que foron quedándose casi sempre mortos, o que duraron un tempo limitado, porque apañaron no seu día subvencións, pero son empresas que acabaron ou pechando ou quedándose con un volumen de emprego casi ridículo. Pues a industrialización non poden ser anuncios, ten que ser un plan real, e ese plan real, sin desbotar para nada a iniciativa privada, o motor, isto xa está todo inventado, eu non conto nada novo, ten que ser a iniciativa pública, e que se nos conte como se va a reindustrializar unha comarca como a nosa se precisamente o Estado aceptou, por un pacto PSOE-PP, que o Estado non iba a destinar os recursos necesarios a xenerar industria. Y hablabas entonces del sector naval, en torno al sector naval lo comentabas, la industria auxiliar importantísima, ¿no? El número de empresas que hay en ese ámbito, que lógicamente lo están pasando mal en los últimos tiempos, ¿no? Claro, que 2 e 2 son 4, es decir, se ti liquidas o sector naval, hai que lembrar que o último barco que fixo a antigua Astano foi no ano 83, barco. A partir de entonces o que fixo foi trozos de barcos, artefactos flotantes, reparacións. Si hai unha vontade de liquidar o sector naval público, de que por embellecimiento das plantillas isto se vaya esmorecendo, é evidente que a industria auxiliar vai ser unha industria auxiliar que vai prestar servicios cada vez máis esporádicamente. E se non hai un sector naval pujante, se acaba planteando que cando te veña o traballo tes que coller o traballo que te dan, e además, para que sea posible coller ese traballo tes que empeorar as túas condicións de vida. Entonces temos un escenario que era previsible: menos traballadores ocupados na empresa principal, menos traballadores ocupados nas empresas auxiliares, e as empresas auxiliares, cando queran traballar, en unas condiciones cada vez peores para, disque, ser competitivos. Si tiveramos un sector naval público pujante, podíamos estar en condiciones de ter unha carga de traballo aceptable. Non estou dicindo tampouco que nos subamos, os traballadores non son tontos, e saben que deben mellorar, e nos apostamos por eso a todo, vamos, sin ninguna dúbida. Deben mellorar as súas condicións de traballo e as súas condicións salariales, pero nadie está disposto a perder emprego por poñer non se sabe que condicións estratosféricas en materia salarial. Ese non é o problema. O tema é que se ti tes un asteleiro pujante que genera a súa propia oferta, podes empezar a planificar e podes saber cal é o volumen medio de plantel que podes ocupar, e non tes despois que andar recollendo migallas que outros deixan e nas condiciones que os demais, que esos outros te poñen. Bueno, sin duda estamos hablando de un sector, Fernando, que es clave en el empleo. Y hablando de datos de empleo, en los últimos días conocíamos los datos del paro en la comarca a través de la Xunta de Galicia, un incremento ligero tanto en Ferrol como en el Eume y el Ortegal, aunque la tasa interanual parece que es algo más favorable. ¿Crees que está habiendo una recuperación o que hay que aplicar políticas más efectivas, ¿no? Claro que esa da recuperación, se vemos os datos do INEM e os contrastamos os datos de alta na Seguridade Social, se ve que caen as altas na Seguridade Social. Os datos do INEM sempre foi así, pero nos últimos 5 ou 6 anos todavía, e máis exactamente nos últimos 2 anos, son engañosos, porque hai moita xente que está no paro, que xa non cobra ninguna prestación, pero non está anotada no INEM. O ben porque marchou ao estranxeiro, ou marchou a outros INEM, é dicir, marchou a outras zonas do Estado español, ou simplemente porque xa chegou un estado de ánimo no que dixo eu que fago sellando unha cartilla de paro a cambio de nada, porque xa non teño prestación, non teño subsidio, non me dan formación, ou a formación que me dan non me... O dato das listas do INEM son importantes e hai que saber interpretalos, pero tan importantes os máis son os datos de alta na Seguridade Social, e as altas na Seguridade Social caen estrepitosamente. E as altas na Seguridade Social son os que nos din se hai ou non cotizantes. E se hai ou non cotizantes significa que hai actividade laboral, sea asalariado ou como autónomo ou como pequeno industrial. E os datos da Seguridade Social son os que nos din se hai cotizantes para as pensións futuras. E esos datos son bastante desmoralizadores. Cae as altas na Seguridade Social. E iso significa que a actividade económica en xeral e a relacionada co empleo vai a menos.
Que hacía referencia antes, Fernando, a esa gente que se va, ¿no? Que se va de la comarca de Ferrol buscando, digamos, su futuro en otros lugares. Eso nos lleva a hablar del descenso demográfico, algo que se está produciendo pues, en los últimos años, ¿no? En Ferrol y comarca, ¿no? Bueno, sobre todo en la ciudad de Ferrol, ¿no? Porque si vemos Narón, vemos que la tendencia es a la inversa, ¿no? Bueno, ¿qué opinión tienes de esa situación y cómo se podría, digamos, reconducir, ¿no? Pois lamento moito si son pesados, que creo que sí, pero todo ten que ver co emprego. Sin emprego, di unha bella reivindicación, unha bella consigna laboral, sindical, común a todas as organizacións sindicales, sin emprego non hai futuro. Si ti non tes emprego, e un emprego además estable, e con unas condiciones aceptables e con unha capacidade adquisitiva normal, non fijas población. Sin emprego, non hai actividade económica, non hai actividade laboral e todo ven en cascada. Negocios que pechan, barrios que se caen, población que non só non queda en Ferrol, sino que emigra, e incluso población que emigra a concellos vecinos, porque a pesar de pouca distancia xeográfica, incluso as condiciones de habitabilidade, para acceder a unha vivenda, pues son bastante, hai unha diferencia, entonces a xente busca acomodar a vivenda as condiciones económicas que ten, que son cada vez máis a baixa, ou intenta prever o que poda pasar no futuro, que perder o posto de traballo. Entonces, se non hai actividade industrial de calidad e en torno a esa actividade industrial de calidad non se genera o resto de actividade económica, volvo a ser pesado, as consecuencias non hai que ser moi hábil para saberlas. Se non tes población con traballo estable, esa población non consume, esa población non tributa, se resiente a facenda municipal, se resiente a actividade comercial e a población empeza a marchar. Por outro lado, Ferrol ten unha población moi envellecida. Hai barrios enteiros donde a idade media de población xa supera os 65 anos. Personas maiores que a mellor só baixan unha vez ao día do seu domicilio, porque además viven en viviendas sin ascensor. É dicir, acaba generándose unha sensación de decadencia, de que non hai reposición taxa demográfica. Si os servicios públicos tampouco generan emprego polos recortes, todo va en cascada. Es decir, a dúbida pode haber en cal é o momento en que isto sea casi irreversible, pero que vai chegar un momento en que é irreversible, de eso sí que non hai dúbida. Te quería preguntar también por otro proyecto importante, Fernando, que estamos viendo, ¿no? En los últimos meses, como es el de la construcción de las infraestructuras para el saneamiento de la ría. ¿Cómo valoras el procedimiento que se está llevando, ¿no? en este gran proyecto del saneamiento de la ría de Ferrol? Que afecta, esto sí que es verdad, a toda la comarca, ¿no? Pois quedando moi claro que o saneamento da ría é unha bella reivindicación na que había moita xente implicada e que é unha necesidade que non ten discusión, o problema é que este proxecto a nós nos genera moitas dúbidas, porque é un proxecto que nos parece que coas propias normas da Unión Europea é obsoleto. Se investiron unos cartos que eran exagerados para o que realmente se precisaba. Hai que saber, por exemplo, que podemos ter o risco de que esa rede de saneamento, que se supón que vai ser visada e subvencionada unha pequena parte pola Unión Europea, pode chegar incluso ao caso, cando este rematada e revisada, a ser sancionada pola propia Unión Europea, porque resulta que non contempla, no caso de Ferrol, as separativas, es decir, das aguas blancas das aguas fecales. Nos creemos que se fixo a toda prisa para darlle negocio a un grupo de empresas, así de claro. Por outro lado, nos parece gravísimo que dese proxecto a cidade de Ferrol non nos enteráramos, salvo cando se empezou a señalizar con unos sprays color naranja unha serie de árboles que iban a ter que ser talados, no caso de Parque Pablo Iglesias ou no caso de Caranza. Para conocer ese proxecto, para saber o seu alcance, o seu coste, para ver modificaciones razonables e razonadas, había que ir a Ourense. A Ourense. Porque resulta que, como corresponde á Confederación Hidrográfica do Miño-Sil, nadie da administración trouxe o proxecto a Ferrol para que puidéramos analizalo. A medida que se empezou a conocer por un grupo de ciudadanos que algunos teñen unha capacidade profesional fora de toda duda en tema de bombas, bombas se entende, non? Las de estallar, bombas hidráulicas, en conducciones de aguas, etc. Quedou claro que este é un macroproyecto inflado en coste, que non se corresponde co que realmente necesitaríamos. Os chamados tanques de tormentas hoxe xa non son necesarios, que son un proxecto obsoleto, que
que ademais aquí, tal como están diseñados, non cumplirán boa parte do ano nin a súa función, porque vertirán aguas a rías sin depurar. E despois temos o custe, non só das obras, sino o custe do mantenimento. Nós temos claro, e así o ten claro incluso pois, o propio Concello veciño de Narón, porque se molestou en analizalo, sí, que o custe está calculado como se as bombas estiveran traballando prácticamente os 365 días ao ano, cun coste energético de locos, que é imposible que sea real. A quen lle interesa entonces? Será a Iberdrola, que agora este Concello, este Goberno Municipal, pretende, antes de que remate su mandato, darlle a concesión por 10 anos do servicio non só de suministro enerxético, sino tamén de mantenimento? Será que estas empresas, que a su vez están participadas polos grandes bancos, o que creen eternos cautivos, e como o recibo que no lo pasa a pagar é unha empresa do Concello, queren que teñamos a obriga de pagar sin poder rechistar? Non sei se me estou explicando. Entonces, estamos absolutamente a favor do saneamento, pero nos parece que esta rede de saneamento é obsoleta, non é correcta, hai sobrecostes. Non nos olvidemos tamén, o vou decir aquí, e que alguén, se quere contestar, que conteste, o presidente da Confederación Hidrográfica do Miño Sil está imputado, que era o artífice xa na época do goberno Zapatero deste proxecto. Entonces, é un proxecto obsoleto, con sobrecostes, donde se quere que Juan Puelo, como sempre, seamos os paganinis. Por outro lado, se está empezando a pasar ao cobro unha tasa por un servicio que todavía non se nos dá, porque non está funcionando a depuradora. Moito nos tememos tamén que este Concello acepte que a depuradora comece a funcionar sin que antes o Estado a revise, porque esa obra é unha obra que lle corresponde ao Estado, e se a depuradora, que leva anos construída pero sin funcionar, non arranca en condiciones, porque además moito nos tememos que esa depuradora non vai poder absorber toda a rede de saneamento. Primeiro se fixo a depuradora e agora se fixo unha rede de saneamento que non está preparada para esa depuradora. Moito nos tememos que esa depuradora comenzará a funcionar e se non funciona en condiciones, non é capaz de dar o servicio para o que estaba pensada, o Estado se vai lavar as mans, se vai ter que ser os cidadáns de Ferrol os que teñamos que pagar os costes desas modificacións e reparacións. Na rede de saneamento tamén, e remato con isto, en lugar de ser unha obra financiada polo Estado, financiada pola Xunta e financiada pola Unión Europea, que xa que nos quitan os barcos, polo menos que nos compensen en infraestructuras que son de vital importancia e moi modernas e moi necesarias, resulta que o Estado único que fai é facernos un préstamo ao Concello de Ferrol. Un préstamo que temos que devolver en 50 anos con interés casi bancario. É dicir, que nós contribuímos á regeneración da ría como cidadáns de Ferrol, nos impostos que lle pagamos a Xunta, nos impostos que se queda a Diputación, nos impostos que recibe o Estado e as transferencias que o Estado español lle falla a Unión Europea. Pero, ao final de toda esa parte de impuestos, o que nos revirte a nós, eso o que nos vamos pagar como tributarios no Concello de Ferrol. Quen fixo na negociación pensou en todo menos nas exiguas economías da maior parte da cidadanía de Ferrol. Hablando de los ciudadanos, Fernando, decías antes que mucha gente o todos no fueron realmente adecuadamente informados, ¿no?, sobre este proyecto. ¿Crees que en participación ciudadana, no solo en este proyecto, sino en otros, hay que avanzar todavía en el Concello de Ferrol? Claro, algo se avanzou, afortunadamente hai un regulamento de participación ciudadana aprobado, que non é pouca cousa, pero eso se quedou ahora en unha mera apariencia. Isto é como esas realidades virtuales, ¿no? Cando hai un anuncio de televisión que te dicen isto é un anuncio publicitario, no... Sí. Está aprobado, pero non se está ejercendo como se debe. A participación ciudadana non é reunir de vez en cando, facer unhas eleccións como se fixeron para uns consellos da veciñanza, pero que despois, na hora da verdad, non son ni tan siquiera, non digo xa decisorios, é que non son nin consultivos. O regulamento de participación ciudadana hai que poñelo a traballar en serio. Eso significa que os orzamentos municipais teñen que ser orzamentos participativos, porque é a clave de saber que tipo de orzamento temos, de onde ven, de onde se nutre, cales son as aportacións que o Estado tiña que facernos e non nos fai. Por exemplo, en estes momentos a Xunta de Galicia nos debe 1 millón de euros en IBI ao Concello de Ferrol. Quenes son os nosos deudores, tamén quenes son os nosos acreedores, cales van ser as prioridades de gasto. Non é só aprobar que en tal barrio que necesita tal zona verde, no, é saber que a ciudadanía sepa perfectamente como funciona a economía deste país, que sepa quen se vai beneficiar desos orzamentos, empresas privadas fundamentalmente,
que sepa quen nos debe, que sepa onde vai cada euro dos tributos que pagamos, que sepa, por certo, que non se está cumprindo unha lei orgánica que determina que a participación dos concellos no Estado, nos orzamentos do Estado, ten que ser como mínimo do 40% e estamos no 20%. Outro día un medio informativo sacaba un estudio fai poucos días, donde na medida en que a partir de que se aplica o artigo 35 da Constitución, as transferencias do Estado e de outras administracións aos concellos van baixando. E en estes momentos, cada vez máis os concellos van depender dos tributos que lle podan recaudar aos seus veciños, dos tributos directos. En esas condiciones vai ser moi difícil que os concellos podan cumplir os compromisos que teñen xa en materia de servicios sociales e de outro tipo de servicios. Quen se presente a estas elecciones co mismo discurso que fai 4 anos se está engañando e está engañando a ciudadanía. Os concellos, que sempre foron a administración pobre, cada vez o van ser máis pobre porque esas políticas neoliberales lle quitan capacidade de recibir cartos. E se ti non tes cartos suficientes para manter os servicios que hoxe tes, non vas ter máis remedio que cargar sobre os veciños. Tasas, tributos de todo tipo. Como eso non o cambiemos, presentarse as eleccións presentando programas maravillosos é un engaño. Incluso ahora estamos vendo en Ferrol como se está esgotando toda unha serie de cartos que viñan do Plan FEDER e de outro tipo de capítulos económicos que se habían, de partidas económicas que se habían quedado sin gastar. Me parece que vai ser prácticamente o último ano que veramos esta eclosión de grandes obras, non me refiro só en Ferrol, salvo que yo quites a outros servicios, porque a financiación dos concellos está en retroceso. E non nos presentamos con un programa claramente de compromiso cos intereses da ciudadanía, pero decimos que o cambio nos concellos non virá solo por cambiar os gobernos municipales que son da dereita ou que comparten políticas da dereita nos concellos. O cambiamos o goberno do Estado, o cambiamos as políticas económicas, sociales, laborales que nos impusieron estes últimos anos, o cambiamos a relación do Estado coa Unión Europea, fíjate ben o que te digo, o presentarse ás eleccións municipais dicindo que non vos preocupedes, que o que conocedes hoxe como servicios municipais vadelo ter e incluso vades ver como melloran, é un auténtico engaño. Por eso nos enfocamos estas eleccións municipais en unha clave, por suposto, local, por suposto, pero tamén na perspectiva de convidar a xente a que respalde a un gran cambio que ten que producirse a finales de ano nas eleccións xerais, porque unha cousa vai unida a outra. Bueno, hablando de elecciones, ya para finalizar, centrándonos en las más próximas, que son este fin de semana, las primarias en Izquierda Unida en Ferrol, Fernando, ¿qué último mensaje le darías a los electores, ¿no? que nos están viendo antes de esa cita de este fin de semana, ¿no? Pues nada, sobre todo non só que voten, que participen, sino que non me cabe ninguna dúbida, que cada un diante das súas posibilidades, dentro das súas posibilidades, que participen. Esquerda Unida, como todas as organizacións e colectivos de esquerda ou sociales comprometidos cos dereitos da xente, non precisa só xente que vote, sino xente que participe, e xente que controle, e xente que desenvolva a súa inteligencia, a súa capacidade de conocimento para trasladarlle a outros. Necesitamos non só votantes, non só xente que apoio, non só xente que asista ás movilizacións, sino xente que se arme de ideas e de conocimiento, para que os problemas que temos que acometer teñan pluralidade de visiones e de solucións, e sobre todo para que seamos conscientes que o punto de vista que nos dan os que causaron a crisis, para que o aceptemos, é inevitable que os bancos sean rescatados, é inevitable que os concellos con dinero público, é inevitable que os concellos vayan a ir hacia atrás en financiación, como falamos, por non estenderme máis, que a xente entenda que esos son falacias, que non é verdad, que é mentira, e que cartos hai, que generamos riqueza, máis riqueza da que pensamos. O problema é que esa riqueza se concentra cada vez máis en pequenas manos, en poucas manos, e que a batalla é como recuperar que a riqueza que generamos se nos devolva non en forma de salarios xustos, sino tamén en forma de prestaciones e de políticas activas de emprego e de outro tipo das diversas administracións. Bueno, pues veremos qué sucede este fin de semana. Fernando Ramos, candidato de Izquierda Unida a las primarias en Ferrol. Ha sido un placer tenerte aquí esta tarde con nosotros. Gracias por haber estado. Al contrario, muchas gracias a vos por convidarme. Ha sido un placer. Y a ustedes también, gracias como siempre por estar ahí todos los días. Ya saben que este y otros programas los pueden volver a ver en nuestro canal de televisión a la carta en YouTube. Nos pueden seguir por el Facebook y también en directo en nuestra página web tvferrol.es. Buenas tardes y hasta luego.